vou desparramar ou non. En principio teño que agradecer esta posibilidade de falar e de reflexionar, sobre todo a Chus Nogueira, que foi a que me convidou no seu momento para escribir un artigo nese volume colectivo que Escribir para quen, que saiu na Universidade de Santiago, no Departamento de Filoloxía. Foi un momento no que eu intentei reflexionar sobre esta figura que para min é moi importante. Eu, a miña intervención, o que me dé a tempo a desenvolver, vai estar cinguida o tema do feminismo, o tema do xénero que apuntabas ti na tua intervención, Chus, o paralelismo con outra figura que ten bastante analoxía ao meu ver, aínda que sexa complementaria o reverso, que é a de Xela Arias. Entón, vou intentar facer un discurso que alíe a cuestión de xénero e estas dúas figuras, non? Xela con Luisa. Antes que nada, a miña diferencia de idade con Luisa son alrededor de 9 anos e con Xela alrededor de 4, son máis pequena que elas, pero non moito máis. Iso significa que estou no mesmo tempo, son da mesma xeración, son da xeración da transición, esa xeración que ten os avós cansos e os pais amnésicos, como a propia Luisa di en algún poema, non? Iso xa xera unha relación clarísima de bloque, de posición vital, non? Para min Xela e Luisa eran figuras, eran como deusas, non? E realmente eu estaba chea de envexa e de admiración, porque eran os únicos modelos de mulleres novas que estaban ocupando espazo cultural. Prácticamente non existían nese momento nos anos 80, recordas, Marga, prácticamente estaba Margarita Ledo, Luz Pozo, Queizán, Pilar Pallarés e xa. Agás, Luisa e Ana Romaní. O que pasa é que eu nese momento, nos 80, non te vía tanto, non? Desde Vigo non tiñamos. Sin embargo, con Luisa sí, Luisa xa soaba. E de feito eu fixen a primeira unha reseña sobre para o Anuario de Estudos Literarios Galegos, sobre o seu análise sobre o Cunqueiro, don Jaime de Cunqueiro, non? Unha ocasión teatral. E aí foi o meu achegamento primeiro a Luisa. Quedei abrallada, maravillada e admiradísima do nivel intelectual, da potencia intelectual que había nese ensayo, que estaba moi o desxu de la melé do nivel medio do mundo cultural galego daquel momento, clarísimamente. Para min, tanto Xela como muller carnal, como Luisa como muller mente, como di Estíbaliz Espinosa, eran dos modelos posibles, non? Nos que proxectarse. Eu, sin dúbida, tiña predilección por Luisa, porque Luisa era esa muller mente, muller abstracta, como Paulino acaba de desenvolver, non? Decir, esa defensa da abstracción que a mí me resultaba máis desafiante intelectualmente. Pero, en todo caso, aquelas escritoras dos 80, principios dos 90, eran unha rareza, tiñan dificultades de adscripción, non? Desde logo contaban moi pouco. Iso é así, e iso así o recordo, non? Tanto Xela como Luis eran voces marxinais no momento dos 80, principios dos 90. E por que marxinais? Como elas indican, ao falar sobre o seu errático lugar, as lecturas críticas que se dan no seu momento adoitan a carecer por profundidade, non? Decir, como se o hexemónico patriarcado accedese a teologar a súa obra sempre cando fose convenientemente mutilada, xulgada por valores extraliterarios, non? Ou abertamente minusvalorada, nos dous casos. Así se para Xela e a súa reflexión sobre o corpo e a súa subversiva sintaxe
condena a posicións minorizadas no campo cultural daquel tempo. Para Villalta é a faceta reflexiva, a componente abstracta e de fondo sustrato filosófico a que veladamente rexeitada. Como a propia Luisa explica no seu artigo Mulleres sí, pero entre as reaccións ante o defecto que constitúe por sí mesma a voz de muller frente á voz masculina que constituiría o termo non marcado, apunta dúas actitudes posibles: negar o problema, con esa carga inevitable de victimización que conleva, ou encontrar a admisión. Tal e como di, encontro que só existen dúas formas de actuar. A primeira é negar o problema. De feito, non ten por que existir, xa que, a fin de contas, a min ninguén me negou o dereito de instruirme e escribir. Outra cousa é que se me tome en serio. Claro que se fago iso, desazóame axiña outra cuestión. Onde vai logo o meu sentido crítico, a miña xusta medida da realidade? Porque o que eu finalmente tecleo é unha alfombra de papéis. Aspiran a meterse así como disimuladamente no mundo cultural que me precede, envolve e segue dunha forma moi sutil, iso sí, sin que se me note o defecto. E entón a formación recibida terá que axudar moito a facerme desenvolver mecanismos de imitación, de aceleración e de ocultación para poñerme a par dos xenuínos e incuestionables ostentadores de récords, os sen defecto, os homes. Malia que a postura que a autora defende non ten que ver nin coa ocultación nin coa victimización, senón co tránsito libre de prexuizos ligados ao xénero, o certo é que moi a miúdo se percibe o esforzo culturalista por parte de Luisa como un defecto que confire certa distancia e frialdade á súa poesía. Así, por exemplo, Xosé María Álvarez Cáccamo, que está presente na súa intervención das xornadas no Consello da Cultura Galega, indica na súa, por outra parte, eu creo que mellor lectura, non hai lectura máis sagaz e máis profunda da obra poética de Villalta, da que coñezo, que a de Pepe Cáccamo, indica o predominio dun exceso de reflexividade ao tempo que apreza unha clarificación progresiva do contido conforme os poemas adelgazan os seus formatos. En un sentido semellante, aínda que moito máis crítico, pronúnciase o escritor César Cunqueiro, que na súa autopublicación Boletín Literario Indoniense di, por exemplo, despois de ler a antoloxía Pensar é escuro, editada por Armando Requeixo: al finalizar la lectura, muy pocos versos que estuvieran realmente húmedos de emoción humana llegaron a tocar su espíritu, solo una fría construcción intelectual. Chama a atención a exactitude da análise de Villalta no citado artigo Muller sí, pero onde desde unha óptica claramente feminista se indican as dificultades das escritoras ao intentar incorporarse ao mundo cultural previamente habitado por homes. Primeiro, di Luisa, queremos que non se nos note e tramollamos duramente para iso. Despois, cando vemos que é demasiado difícil, ou que conseguilo sempre nos vai a levar a destempo do paso que se nos marca, entón é cando facemos un acto de inmolación. A dificultade para ser admitida como membro de pleno dereito polo grupo hexemónico estivo sempre aí, por máis que se intente xustificar ou mesmo se incida no carácter inclusivo do feminismo que Villalta practicou e que a levou a un fecundo diálogo e camaradería con creadores masculinos como Pepe Cáccamo, Miguel Ángel Fernandbello, Lino Braxe, Cesario Sánchez Iglesias ou Chisco Fernández Naval. Existiu sempre unha dificultade, un paso a destempo, un defecto para empregar as palabras da propia Luisa. E o que facían tanto Villalta como a Arias non sintonizaba exactamente coas coordenadas do seu tempo cronolóxico, marcado case en exclusiva por un culturalismo encarnado en voces masculinas.
De feito, foron as mulleres dos 90 en adiante, non? As que reivindicaron as súas figuras. Ambas as dúas autoras, Villalta e Arias, supoñen para as seguintes xeracións unha referencia en relación co discurso do suxeito feminino, un lugar de enunciación por forza distinto das obras que marcaban o canon. Así, por exemplo, ao ser interrogada pola prensa pola posible influencia de Villalta, a poeta Antía Otero salienta que na obra da coruñesa hai tanto unha vontade de indagación formal como de reflexión e análise do mundo, en especial desde a óptica dunha muller comprometida, consciente. Dá a sensación de que Luisa Di Otero, cando escribía, buscaba que as lectoras pensásemos un mundo no que estábamos, unha descuberta para todas as que vimos despois. Malia as súas moitas diferenzas, tanto Arias como a Villalta aparecen irmandadas polas datas de nacemento como de morte. En ambas as dúas o seu pasamento temperán xusto no comezo da madureza, parece destinalas a servir de víctimas sacrificiais santificadas. Recolle esta denominación da propia escritora porque, aínda que malia no contexto da súa reflexión está aludindo o peso das autoras suicidas no contexto do século XX, coido que tamén podería establecerse unha certa analoxía coas figuras femininas as que lle foron dedicadas as letras galegas. Lembremos que das 6 escritoras elixidas, Villalta, Xela Arias, María Victoria Moreno, María Mariño, Francisca Herrero Garrido e inaugural Rosalía de Castro, a maioría morreron aínda na flor da idade, no comezo da madurez, uns finais excesivamente temperanzas revestidos con certo carácter tráxico. O feito da morte a destempo, sexa ou non voluntaria, con levo risco máis evidente quizáis no caso das mulleres polo feito mesmo de haber aínda tan poucas finadas no noso espazo, de certa mitificación ou obxectualización. A escritora acaba por converterse nunha personaxe, en paradigma do lado feminino da historia literaria, cuxa misión sería testificar máis que protagonizar, padecer máis que construir. A súa reflexión no traballo Por que os homes non nos len, dentro do interesantísimo volumen coordinado por Belén Fortes, escrita en Mulleres 12 ensayos alrededor de Virginia Woolf, adquiere unha relevancia que resulta case profética. Se pensamos que pode describir o futuro propio de Luisa como un caso dunhas escasísimas escritoras homenaxeadas das letras galegas. Di Luisa: pensemos tamén nas respectivas obras e preguntémonos se unha biografía menos identificada co personaxe da escritora, o que apuntaba antes Chus, non? Que encarna unha biografía menos sofredora ou apenas menos patente. Isto é, preguntémonos se no caso de que estas autoras non se tivesen suicidado e tivesen ficado como tantos homes en mero suxeito que escribe, esa biografía inocua tería permitido que as súas obras se incorporasen igualmente ao acervo colectivo da historia literaria europea. Se ben Luisa se refire en 2003 ás contadas escritoras que lograron ser parte do canon occidental no pasado século, coido que poderíamos tamén establecer un claro paralelismo coas autoras que morreron novas e que desde un relativo descoñecemento ou minusvaloración das súas obras por parte da maioría dos seus contemporáneos pasan de repente a ocupar o foco mediático e a ser obxeto de grandes campañas de visibilización a partir da elección como homenaxeadas no Día das Letras Galegos. Eso foi o caso, sen dúbida, de Luisa Villalta e de Xela Arias. A marxe da evidente oportunidade que supón para a institución da Real Academia Galega a elección dunha muller que a ben seguro se lerá como resposta lóxica a unha sociedade que demanda máis presencia feminina en todos os ámbitos, a relativa xuventude das súas figuras mencionadas supón tamén un recurso de primeira magnitude á hora de conseguir maior visibilidade. Así, fronte a longa nómina de autores que deixaron fixada a súa derradeira imaxe nos días da vellez,
que morre novo ten vantaxe a hora de poder ser divulgado con maior entusiasmo nas aulas e nas rúas. Algo que demostraron con claridade os homenaxeados con máis proxección dos últimos tempos, Lois Pereiro e Xela Arias. Tamén Villalta posúe un interesantísimo rexistro fotográfico que facilita convertela en icona da beleza normativa. Pero é, como advertía a propia autora, esa tendencia sobre a exposición do corpo feminino e a posta en valor do feito de ser xenéricamente muller ten como resultado unha clara obxectualización da escritora, que sofre un proceso de readaptación e secundarización. Acaso pode unha muller escritora posuir unha biografía inocua? Acaso pode aspirar a ser considerada tan só como un mero suxeito que escreve? A muller como suxeito escribente de Luisa, que non consegue pasar desapercibida entre os seus compañeiros masculinos, tivo de ver continuamente a súa propia imaxe no espello mentres escribía e reaccionar dun modo ou doutro a esa continua obxectualización, xa fose escapando ou mostrándose, mascarándose ou vivenciando a dor da contradicción, a dor do desenfoque entre a propia vida e a que se ve reflectida no espello social. Reparemos que moitos dos seus compañeiros masculinos refírense tanto a Xela como a Luisa con unha profusión de adxetivos que non serían habituais no caso dos compañeiros do mesmo xénero. Entre os adxetivos que se dedican a Luisa, hai un que salienta especialmente, que é o de polemista. E interésame traer ese tema de polemista, de provocadora dialéctica, en relación co seu pensamento feminista. Neste sentido, resulta significativo o xeito no que o colectivo da crítica feminista Asega presenta a importancia da súa figura como unha voz singular situada na contraética do poder. Esa mesma capacidade de reflexión e matizado compromiso que tivo sempre Luisa sitúa en moitas ocasións en lugares incómodos e especialmente incómodos para o propio feminismo. Esa posición é a que pode observarse con claridade, por exemplo, naqueles artigos centrados no tratamento crítico da problemática de xénero na escrita galega, como Mulleres sí, pero, Músicas de muller ou Por que os homes non nos len. Curiosamente, tanto Luisa como a Xela, neste xogo de espellos nos que se complementan, renegaron públicamente de determinada condición do feminismo, posto que ambas as dúas sospeitaban de todas as directrices doutrinais. Sorprende, si, lida desde hoxe, esa insistencia na independencia da escrita e o rexeitamento rotundo de etiqueta xenérica literatura feita por mulleres. Fago que faga, di Luisa, algo me lembra sempre que son unha muller. E a cuestión segue aí mesmo pesadamente nos intermináveis debates sobre literatura e muller, cultura e muller, cruzar a rúa e muller, os gatos e a muller, etc., etc. Malia que esta postura resulta difícil de asumir hoxe en día, lembremos que nos anos 80 e 90 do pasado século unha gran maioría de escritoras advertía do perigo da subalternidade disfrazado de eloxio condensatorio. No caso de Villalta, que, como podemos comprobar, non dubidan en empregar con a ironía, esta posición aparece xustificada desde os presupostos do feminismo de igualdade, o modelo imparente nos seus anos de formación. Así, a defensa dunha racionalidade que leve de vez a superar os estereotipos do sistema sexo-xénero e necesidade dun novo contrato social que redefina o concepto de cidadanía e universalidade e supere a división sexual do traballo está na base de todas as súas reflexións. A constatación do cambio de paradigma na loita feminista fai que a Luisa polemista desenvolva un argumentario que busca identificar as incoherencias e as contradiccións da nova etapa, a do feminismo, da diferenza que comeza xusto finais dos 80, principios dos 90. Así, entre o que ela denomina encerronas do feminismo, sinala a reactivación do concepto de feminidade,
que opón claramente a esfera combativa e liberadora da loita organizada. Para Villalta, a actitude ilustrada e racionalista é incompatible coa reivindicación desa nova feminidade que encerra as mulleres nunha nova prisión baixo a falsa apariencia reivindicativa. En canto ao exercicio da literatura, reclaman en todo momento un horizonte distinto, unha terceira vía que supera os camiños da asimilación ou da disimilación respecto ao discurso patriarcal. A posición utópica pasa por reclamar unha verdadeira integración que faga irrelevante a identidade de xénero. Rexeita, pois, expresamente a especificidade dunha escritura de muller, tanto no tipo da linguaxe, canto nas temáticas e mesmo nos posicionamentos ideolóxicos. Ao tempo advirte da necesidade dun tipo de recepción crítica e de difusión cultural que non xere por razóns de sexo. O perigo da guetización da literatura de muller é para ela evidente. Unha denuncia que se atreve a formular desde publicacións senlleiras do circuito feminista como a Festa da Palabra Silenciada. A pelexa por unha igualdade racional que redunde no ben común pode detectarse tanto na súa reflexión en formato de ensaio ou columna xornalística como na súa poética. Sen abandonar nunca a corrente ideolóxica do feminismo de igualdade, Villalta pelexou conscientemente contra o propio concepto de feminidade que entende como un pernicioso rol de xénero construído socialmente. Villalta, no Ronsel de Woolf, porfiou por facer calar dentro a voz do anxo da casa, a súa aura seductora de protección maternal. A consecuencia desta posición será, xa que logo, obviar o corpo como problema identitario. Volvendo ao paralelismo entre Xela e Luisa, atopamos precisamente na mirada sobre o corpo unha diferenza fundamental. Déixame só un par de fragmentos, porque vou empatando coa idea da mirada, non? Ten que ver coa diferencia da concepción do corpo. Si no caso de Arias, o seu xeito de narrarse visualmente de modo alternativo fai o representar un suxeito esgazado que dubida da súa propia individualidade, que xorda un novo tipo de espectadoras frente a ese suxeito esgazado que debuxa Xela. No caso bueno, perdonade que me liei agora. Como conclúe Estrella de Diego no seu ensaio sobre autografía e performance, nunca se está salva mientras se mira, me mire e non soy yo. Que é o que intenta esa vontade performativa que ten Xela Arias e que volve inestable a identidade. Que acontece con Villalta? No caso de Villalta, a súa obra e a súa figura parecen sufrir un rápido proceso de esvaecemento, como se os valores que a sustentaban, como por exemplo o feminismo da igualdade, a vertente da denuncia social, a afirmación identitaria, o rigor formal ou a densidade conceptual non sexan xa liñas que puedan fecundar o discurso das novas xeracións. Fronte a dimensión que desestabilizaba a identidade en Xela, eses corpos que son mirados, e que poñen de relevo a carga tanto estructural como fantasmática dunha representación na que resulta imposible recoñecerse. No caso de Luisa hai unha posición metapoética, reflexiva, que leva a unha mirada racional, que ao identificar unha liña de sentido amosa unha vontade de trascendencia. Esa autoconciencia extrema opón o que podería definirse como mírome non son eu, de Xela Arias, ou eu mesma me min mirarme a min que me miraba, que un verso de Luisa en Rotas. Con todo, será a súa última obra, a obra póstuma Papagayo, en colaboración con Maribel, a que supoña un salto, un cambio de rumbo de voz, a que fai, quizáis a máis contemporánea, quizáis probablemente Papagayo sexa a máis contemporánea das súas obras. É a que máis resoa, golpea no presente. Malia negarse a facer de muller, agora Villalta fai un libro que só podería escribir unha muller. Como lle di en emocionada a primeira expresión de lectura a Chisco Fernández Naval. Esa viraxe anuncia por fin a asunción de que as marcas de xénero existen, malia o seu empeño anterior en obvialo.
Agora, a conciencia plena do corpo aparece. O corpo como material de construcción, como creador dunha identidade subalterna. E eu non podo xa ser diferente de quen é mirada. Ese é un verso de Papagayo. Este libro valente, nada pacato nun tempo, en un país ensumido como o noso, trata o tema da prostitución reventando as liñas polémicas de salón. Mais alá das confrontacións entre normativistas e abolicionistas, hai aquí unha verdade que reborda a dignidade. Unha puta que traballa, que non consente, que sofre. Unha puta que cumpre coa función social do simulacro e que non fai diferencia coas outras. As virxes, ás veces putas. Todas mulleres configuradas estructuralmente como aprendizas de mendigas no fingimento do amor. Diríase que Villalta pasa de ver mirarse a ela que se miraba ao mírome e son ti. Unha maneira de fundirse que o tempo que denuncia a violencia estructural ensina o camiño da esperanza, un salto de consciencia, escritura chea de sentido para as lectoras do porvir. Moitas grazas.